A continuación imos falar con Ima López Silva, ela é escritora e crítica e docente teatral e columnista en La Voz de Galicia. O seu último libro é Aqueles días en que éramos malas, está editado por Galaxia, tamén traducido ao castelán na editorial Lumen, Los días iguales de cuando fuimos malas. E cando concebimos este foro non queríamos que fose un congreso ao uso, ás veces dicimos congreso, pero é certo que queremos escapar desa palabra, porque queríamos que as poñentes que viñeran non solamente falaran, senón tamén que estivesen a maior parte do tempo abaixo escoitando as outras compañeras que por aquí pasaban. E certo que estamos conseguindo, porque onte tamén o comentábamos con Rosa Montero, ela estivo moi atenta durante toda a tarde, estivo coa súa libreta anotando as reflexións que motivaban nela o que escoitaban as outras compañeiras, e Ima López Silva reproduciu eso tal cual, porque aí estivo atenta onte, hoxe desde primeira hora da mañá. Entón a mí me gustaría comezar falando con ela sobre que anotou nesa libreta, que reflexións motivaron en ti as compañeiras que por aquí estiveron falando. Pois, bueno, estive basicamente pensando como iba a empezar a falar hoxe, ou seja, que o que vou dicir é que anotei na libreta, porque a verdade é que, claro, eu son unha intrusa, non? E isto foi o primeiro que pensei cando estaba aquí falando do intrusismo na profesión xornalística. Claro, porque eu son escritora, non? E é certo que eu nunca me vira como unha intrusa, ata onte, en realidade, sinto, amigas, pero claro, sempre pensei que o xornalismo estaba moi relacionado coa literatura. Grandes xornalistas foron tan grandes escritoras e escritores. Rosa Montero, eu creo que simplifica moi ben, non? Pero claro, eu efectivamente chego ao xornalismo de opinión desde a literatura, e unha das cousas que anotei aquí é como empezo a escribir na Voz de Galicia, porque eu creo que nunca o contei. Era unha das miñas preguntas. Claro, a verdade é que efectivamente, decía antes Fernanda que ela era consciente de ser a cuota, pero que había que aproveitarse da cuota, e eu tamén son consciente de que empezo a escribir na Voz de Galicia pois precisamente por esa procura de asignaturas femininas, pois porque nun momento dado foron conscientes do evidente, non? Que non había, non vou dicir moitas mulleres, que prácticamente non había mulleres escribindo opinión. E creo que no xornal tampouco era precisamente para botar cohetes esa presenza, non? Como dicía antes Fernanda. Pero sí que ten unha certa gracia, non? Porque eu onte, dándolle un pouco voltas a isto, me decato de que eu xa empezo a escribir na Voz de Galicia pois con unha voz moi de muller ou moi marcada, digamos, polo meu feminismo militante. E é que antes de que me convidasen a escribir ali, eu non sei se lembrades que hubo aquela historia daquela rapaza perruqueira que foi de lúa de mel a Tailandia e polo visto lle meteran droga na maleta e tivera que quedar detida e todo isto. E despois ela aproveitou esa popularidade para facer unha portada en Interviú e, bueno, foi absolutamente crucificada por isto. Eu lembro ler daquela unha serie de artigos de opinión que botaban para atrás. É dicir, esa rapaza era evidente que non era dona do seu corpo, non? Era como expor ante todo o mundo que as mulleres non podemos facer o que nos pete cos nosos corpos, e aquilo non estaba sendo contestado por ninguén, por absolutamente ninguén. Entón, eu lembro que escribín un artigo a través dun amigo, bueno, decir, a través de Víctor Freixanes, que é un dos columnistas da Voz de Galicia. Eu chameino, que é o meu editor, era daquela meu editor, ahora está xubilado. Entón, lle dixen, Víctor, mira, é que a mí isto me parece insufrible, me parece alucinante que ningún de vos diga nada. E Víctor, eu como vou dicir nada? Evidentemente, eles non iban dicir nada. Pero mándalles un artigo, seguro que te publican. Entón, pois eu escribín aquelo desde a miña ira. Ese artigo nunca se publicou, curiosamente. Equivocouse Freixanes. Pero é tremendo, porque eu mandei o artigo e como 3 días a quen el me dixo que o enviase, que era Ernesto Sánchez Pombo, que naquel momento era o director de opinión da Voz de Galicia,
E Ernesto me chamou 2 días despois e me dixo, mira, queremos cortarse ese tema porque estamos fartos de todo o mundo escribindo sobre a rapaza esta que non ten culpa de nada, así que non imos publicar ese artigo. E bueno, pero a cambio ofrezoche a posibilidade de publicar un artigo semanal na Voz de Galicia. Entón eu quedei como abraiada, non? Digo, bueno, eu onte pensaba nisto cando falaban da proba, non? Digo, menuda proba que me deron a min, non me publican un artigo, pero en cambio me permiten escribir semanalmente. E iso, eu creo que para min, se fago así unha revisión dos últimos 20 anos que levo dedicada á literatura, pois creo que non houve un feito máis importante e máis influente para min que fose o de escribir semanalmente para a prensa. Porque por suposto, tivo unha repercusión na miña literatura fundamental desde o punto de vista estilístico, desde a miña propia disciplina, porque as escritoras non levamos nada ben isto de que nos digan 1700 caracteres exactos, tes que entregar o artigo o día anterior antes das 7 da tarde, senón non sae. Non entendemos nada isto de que nos chamen de repente un día, un sábado ás 4 da tarde e nos digan se nos faz un artigo para mañán seríamos moi felices. Eso para nós é como outro mundo, non? Entón, iso a min me ensinou unha disciplina que apliquei á literatura e, sobre todo, me ensinou un labor de contención que me veu moi ben, porque eu era a típica novelista expansiva, non? E os editores pois sempre me mandaban cortar cousas, revisar moito, etc. Pero, sobre todo, eu, a través da miña colaboración con La Voz de Galicia, atopei a miña voz, vaya a redundancia. Atopei a miña voz no sentido do que fala Mary Beard neste libro que acaba de traducirse ao castelán, o Manifesto, porque ela fala aí de como ela, que é unha grande investigadora no mundo clásico, cando daba conferencias, se daba de conta de que non a crían polo seu ton de voz, se atopaba a si mesma modificando, modulando a voz, intentando poñela máis grave, porque intentaba parecerse a eles cando falaba, porque entendía que os seus auditorios eminentemente masculinos, non sei se coñecedes o mundo dos estudos na antigüidade e do mundo clásico, son supercarcas, incluso en Oxford, que é onde ela traballa. Entón, ela decía que nun momento dado dixo, a ver, que estou facendo? Estou finxindo, estou intentando buscar algo que non é a miña voz e, polo tanto, vou empezar a falar como son eu. Entón, ela aí atopou a maneira de expresarse e o que realmente ela vincula co seu éxito, non? Que ela realmente fala como quere, di as cousas coa súa propia voz e iso é efectivamente o que lle deu un lugar, non? No mundo. E a min eso me pasou a través dos meus artigos na Voz de Galicia. É certo que cando eu empezo a escribir aí, a min o que se me pide é que, evidentemente, non son xornalista como escritora, que faga artigos, pois, bueno, lixeiros, digo, sociedade, e me dixeron, non, muller, sociedade, a ti tampouco é que che pegue demasiado. Entón, pero bueno, estamos pensando en algo como Carlos Casares. Entón, a ver, eu queríalle moito a Carlos Casares, porque non me vexo escribindo de nada. Entón, dixen, pero un pouco de relación coa actualidade. Entón, Ernesto Sánchez Pombo me dixo unha cousa que naquele momento me pareceu unha estupidez, pero sí que foi moi intelixente, que foi, xa ti vas vendo. E efectivamente, xa eu fun vendo. E que fun vendo? Bueno, pois, fun vendo que a miña voz, desde logo non estaba en non escribir sobre nada. Eu tive moi claro desde moi axiña que non podía, as páxinas de opinión non poden ser máis literatura. Se a xente quere ler a miña literatura, pois merca os meus libros. Nas páxinas de opinión eu se supón que teño que establecer un diálogo coa actualidade, un diálogo coa realidade. E eu sempre crin, iso xa antes de escribir na Voz, eu sempre crin que a presenza pública das persoas intelectuais ou a presenza pública das persoas que escribimos literatura ou das persoas que temos a sorte de ter algún tipo de visibilidade ten que implicar un certo compromiso, un compromiso político en sentido estricto, non? Que é a política? Bueno, a política é a arte de gobernar a convivencia.
E por iso eu creo que non podemos subtraernos de como é ese mundo alrededor de nós, de como é esa convivencia e sobre todo das propostas que nós podemos facer desde a nosa capacidade para inventar mundos alternativos. E cando estamos na prensa, desde a nosa capacidade, que quizáis sexa un talento, quizáis sexa unha técnica, non o sei, pero desde logo é unha capacidade para aportar puntos de vista diferentes, aportar alternativas a esta realidade que ás veces é unha porquería. Eu sempre digo, eu que fui un militante política ata que entendín que a política non era o meu lugar e porque eu teño unhas conviccións ideolóxicas moi claras que todo o mundo coñece, ademais, non atopaba ese lugar nos partidos, por certo, supermachistas, non atopei contextos, seguro que aquí as políticas estarán de acordo comigo, non atopei contextos máis machistas que os partidos políticos, porque claro, a política consiste a política partidaria, máis ben, non a outra, digamos, a que a min me gusta. A política partidaria implica unha loita pola visibilidade permanente, claro, e aí é onde as mulleres o temos complicado. Entón, eu sempre, a partir dun determinado momento, dixen, eu creo que fago máis política escribindo que militando. Logo, despois entendín que tamén fago máis política na Asociación Cultural do meu barrio que militando. E fago máis política na AMPA da escola das miñas fillas que militando. Creo que hai moitos espazos desde os que orientar e propor esas ideas e esas ganas que en realidade todas as artistas temos de cambiar o mundo, que non son a militancia política. E eu entendo precisamente esa posibilidade, esa xanela aberta ao mundo que é a miña columna semanal na Voz de Galicia, pois nesa liña. Poño o foco sobre cousas, esa foi a miña voz, decidir poñer o foco sobre aqueles aspectos da actualidade que normalmente non teñen o foco posto en riba, e supoño que a miña condición de muller ten moito que ver con iso, e procuro aportar sempre un punto de vista que provoque ao espectador, ou ao lector, ou lectora, sobre todo as lectoras, creo eu. Esa provocación eu a entendo desde o punto de vista máis clásico, estou eu así un pouco grega. Entendo no punto de vista da emoción, ese elemento case catártico, que dicía Aristóteles de conseguir que esa persoa que te está lendo sinta algo que non sentiu antes, ou sexa para ben ou para mal. Provocar non é só amolar ou meter o dedo na ferida, cousa que a todas nos gusta moito nun determinado momento, pero ás veces provocar é simplemente obrigar a mirar para outro lado, cousa que creo que é unha obriga das escritoras, e provocar ás veces é obrigarnos a sentir ali onde non sentimos. E iso é o que eu intento facer nas miñas columnas. E, bueno, o feedback que unha ten coas persoas que a leen, a través das redes sociais ou en foros onde nos atopamos, pois me dá a min a sensación de que ese é o camiño. Moita xente di que o que apreza das miñas columnas de opinión é que non calo, que intento, que non me quedo, como dicía Rosalía de Castro, non son daquelas que cantan as pombas e as flores, porque para cantar as pombas e as flores estaría sentada na miña casa escribindo literatura evasionista como Cunqueiro. E non é ese, por certo, Cunqueiro que dirixía un xornal e logo escribía o que escribía. Entón, se quisera facer iso, non escribiría na prensa. Creo que a prensa está para azuzar conciencias. Eu creo nese xornalismo do século XIX, nese xornalismo británico de modificar o que se pensa. Desde unha columna de opinión, ao mellor non é tan fácil de conseguir, pero en pequena escala, creo que moitas que entendamos así, ao mellor algo logramos. E dá má sensación de que o movimento feminista, no que se fai moito desde o ámbito político, creo que o ámbito da opinión e da visibilización da opinión das mulleres, e as xornalistas aí tiveron un labor fundamental, foi importantísimo, e probablemente non estaríamos organizando o que estamos organizando para o día 8 se non fose por todas esas voces que levaron a que mulleres que non lerían filosofía ou que non estarían nos mítines políticos, sí empezaron a coñecer esa voz e esa reivindicación. Eu creo que xa me estendín moito. Non, estaba encantada escoitándote. E falo en galego, escribes esa columna en galego nun xornal en castelán. Iso é decisión propia, houve que negociar como chegas a estar na Voz de Galicia, contáchesnolo, pero como escribindo a columna en galego?
Bueno, non foi decisión propia, que claro, eso non se cuestionou en ningún momento. É dicir, eu son unha escritora galega que nun momento dado podo ter as miñas novelas traducidas ao castelán como a outros idiomas e evidentemente, non sei, me parecería moi extraño escribir nun xornal de aquí, fundamentalmente lido aquí, nun idioma que non fose o idioma no que eu me dirixo ás miñas lectoras e aos meus lectores habitualmente. Sí que é verdade que nun momento dado eu sei que o meu espazo está limitado á lingua na que escribo, non? E que, non sei, ao mellor si quero ter máis espazo no xornal, sí que teria que negociar a lingua, porque o xornal, ten esencialmente escrito en castelán e tamén, eu cumpro varias cuotas, non? Hai unha cuota de ser muller columnista e outra é a cuota de escribir en galego. De feito, é moi gracioso, porque a semana pasada houve unha confusión que lle contaba a Susana onte por un erro informático coas atribucións da autoría das miñas columnas que lle atribuíron a María Canosa e viceversa, e ela a min, non? E me decía ela, por algo será que nos confunden. E eu pensei, nos confunden porque escribimos cousas moi diferentes, en estilos e en tons moi diferentes. Nos confunden porque somos o par da cuota, non? Somos mulleres e escribimos en galego. Xa está. Ese é o punto. E ademais coincide coa caixa, non? Na que meten as nosas pezas, non? Na página web. Me parece moi significativo. É moi significativo esa confusión. E como se convirte un tema sobre o que ti queres poñer o foco nunha columna de opinión? Como ese traballo? Ten algo que ver con transformar unha idea nun argumento de novela ou é completamente diferente? É completamente diferente, polo menos para min, porque eu cando escribo unha novela realmente non sei nin como vai acabar, nin basicamente teño así un pouco a historia medio ideada, pero nin iso. É dicir, hai autores que fan esquemas e saben perfectamente, eu non. Sin embargo, cando escribo a miña columna, teño clarísimo antes de poñerme a escribir que é o que quero contar, como vai empezar, como vai rematar. Porque eu creo que o xénero de opinión é un xénero. É un xénero no que ti tes que ser capaz de dicir unha mensaxe moi concreta en moi pouco espazo e con unha capacidade de, no meu caso, polo menos no tipo de columnas que eu escribo, con unha capacidade de evocación enorme. E para iso tes que ter moi claro a palabra exacta. E normalmente logo non tes tempo de decir, te escribes un par de horas unha mañá e mandas a columna, é dicir, non tes isto que temos nas novelas de, mándache o primeiro borrador e logo o teu editor che di, é casi mellor que lle quites 2 capítulos. Eso, claro, no columnismo vai todo enriba de ti. Se sai a columna e está mal, pois este é responsable. Onte unha das cousas que falábamos con Rosa Montero, que tamén é escritora, ademais de ser unha xornalista e articulista de opinión, era como ela evolucionou nestes tempos nestes anos de experiencia en ambas profesións. Ela di que non o conseguiu de todo, pero que nota que conseguiu borrar o seu eu, non? A hora de escribir, deixar que as historias fluan elas soas e que ela non este presente. Pero eso é máis difícil de facer na opinión. Ela está moi presente, o seu eu está moi presente nas opinións. Non sei se a ti che pasa iso, porque hai moitas das túas columnas, das máis recentes que eu estiven repasando para vir conversar contigo, e ti nos contas cousas de ti aos lectores. Non sei se é intencionado ou é sen querer. Unha se pon a reflexionar sobre a opinión e é moi difícil borrar o seu eu, non? Eu son moi consciente de que o fago. Hai veces que hai temas que quero tratar desde o meu eu, con este punto exhibicionista que teño eu ás veces e que a miña familia e os meus amigos rexeitan bastante. Saen mencionados, porque saen mencionados moitísimo. De feito, o meu home sempre di, vou ter que chamar a Voz de Galicia e pedirlles royalties, porque vos estáis pasando e tal. Si, hai determinados temas que eu quero tratar desde o eu, porque creo que é o eu, precisamente, o que pode conmover as persoas que len. De feito, hai unha cousa así que é moi típica e se estuda moito en teoría da literatura, que é como quen lé interioriza un discurso en primeira persoa, porque o está lendo e está pensando e está repetindo constantemente un eu. Entón, hai determinadas columnas que sí que escribo desde o eu. Hai outras que non, hai outras que moi conscientemente obxectivizo, distancio, porque simplemente quero contar outra cousa. Depende moito. E as consecuencias, as reaccións ás columnas, por exemplo, Feiras e Literatura, é unha que eu traio aquí.
Adoitamos ver as políticas de difusión da literatura galega como un favor que a Xunta nos fai. Isto escribe literalmente Inma. Non cuestionamos o modelo, segue a escribir non en público, non vai a ser. Co silencio cómplice esquecemos que a administración nos precisa para ter algo que administrar. Como ti decías, non me calo, non? Unha columna así ten consecuencias, ten reacción, chegache algo a ti despois de que xa xa publicada? Normalmente sí me chegan moitas reaccións. Eu desa columna, concretamente, feime gracia que non ves, porque esa columna me tivo moi enfadada durante unhas semanas. Canaliza aquí o enfado. Desa columna eu esperaba unha morea de retweets, de likes, de comentarios de persoas da literatura galega. Se normalmente unha columna miña ten unha media de gústames, non sei, a mellor de 50, 60 gústames en Facebook, non sei cantos tweets, porque o Twitter non uso moito. Se unha columna miña ten esa media, esta tivo 4 gústames de amigos. Eu ademais escribín esa columna, claro, cando escribes na prensa eres consciente un pouco tamén eso, moitas veces das consecuencias que pode ter o que ti dis e podes pulsar moitas veces a opinión sobre algunhas cousas que logo a ti tamén te sitúan, non? Hai todo un feedback que os xornalistas o tedes moi controlado, pero as escritoras non. Entón eu esa columna en realidade escribín porque eu quería promover un manifesto de escritoras e escritores que fose como un basta xa a nosa utilización sen ningún tipo de volta por parte dos poderes políticos, e me dei de conta de que somos absolutamente cómplices, de que o que contaba unha columna pois non só non mobilizaba, sino que ou ben estamos atenazados polo medo, ou ben estamos atenazadas pola vontade de figurar a costa que sexa. Logo enchesenos a boca acusando aos políticos de clientelismo, enchesenos a boca queixándonos de como se inviste o diñeiro público, pero cando temos a oportunidade de queixarnos ou cando temos a oportunidade de dicir algo, pois non somos capaces ni sequera de dar a un gústame en Facebook. E para min esa columna me deu unha lección sobre o mundo literario no que escribo que non tivera nos 20 anos anteriores. Esta frase é brutal. Co silencio cómplice esquecemos que a administración nos precisa para ter algo que administrar. Podémoslo aplicar a tantos e tantos sectores, pero sigue escribindo columnas así. O enfado que non leve a que non escribas máis. Non, por suposto, evidentemente. Vamos, eu sei quen teño agora, tamén. O titular para unha columna, máis ou menos complexo que o titular para unha novela? Eu son moi mala titulando. Aqueles días en que éramos malas é boísimo. O título ese non é meu. Vale. O meu título para esa novela é o título que saliu finalmente na traducción ao castelán, que é Los días iguales de cuando fuimos malas, que hai xente que lle horroriza e xente que lle encanta. Eu son moi mala titulando, cóstame un mundo. Normalmente o título é o último que poño nas columnas e moitas veces me cambian o título. Casi sempre digo, ai, mira que ben está o título que me cambiaron, porque levo malo de titular. Ás veces me salen títulos aí, como me salen a todo o mundo que escribe unha vez a semana, claro, aí hai moito donde titular, pero en xeral levo mal. Non se incomoda entón que che cambien o título da columna? Algunhas veces sí, hai veces que non acabas de entender o porqué do cambio de título, pero hai motivos, eu adoito ser ben pensada, entón, ás veces hai motivos como que outro articulista mandou un título semellante antes que a ti, por exemplo, ou motivos como que, bueno, hai polo libro de estilo do xornal hai determinadas cousas que non poden estar nun título. A ver, eu non estou aí pendente do libro de estilo do xornal. Eu confío moitísimo nos editores, sinceramente, tanto nos editores literarios como nos editores do xornal. E como con todo, ás veces estás de acordo con eles e outras veces non. Vaiche no soldo. Xa unha última cuestión antes de darvos a vos o turno de palabra. Aquí estamos focalizando todo na opinión, na importancia que ten a opinión, na importancia de que as mulleres opinemos. Estamos falando de como ti opinas a través das túas columnas en La Voz de Galicia, pero desde o inicio estamos falando de que ti eres escritora. Como de presente está a opinión tamén nas túas novelas? Como ti tomas esa decisión de eu nesta novela quero motivar a opinión en torno a este tema, quero construir estas personaxes porque quero que se opine en torno a estes roles que eu vou configurar para cada unha delas, quero que este argumento sirva para que opinemos en torno. Eso é unha decisión tamén de escritora? Eu cando dicía antes que houve unha influencia absoluta do feito de escribir na prensa sobre a miña literatura é precisamente porque, por unha banda, porque son
o feito de escribir na prensa sempre che dá un pouco máis de visibilidade, entón tamén eres máis consciente da capacidade que tes para influir na opinión pública. A opinión pública mellor un pouco exagerado, pero na opinión das persoas que te leen. Pero sí que hai un elemento no que para min é fundamental, que foi o feito de que esa destreza, digamos, nesa linguaxe máis xornalística que adquirín a través das columnas, se converteu na miña literatura nun camiño literario á marxe das novelas, que foi os libros de ensaio. Cando escribo Maternosofía, escribo co formato da prensa. E agora, en outubro, sairá un ensaio que está escrito precisamente, eu creo que este ensaio non é un ensaio sobre desde min, de o feito de ser escritora, muller, escritora na literatura galega, ou na literatura en xeral, en realidade. E ese noto cada día cando me poño a escribir e cando me poño a reflexionar sobre certas cousas e sobre todo cando me poño a documentarme para certas cousas. Onte falabas aquí de que as mulleres nos documentamos como exageradamente. Bueno, pois eu eso sempre o fago para os artigos e sempre o fago para os libros desde que escribo na prensa. Entón, son moi consciente de que sí que hai unha influencia absoluta, eso sí, nun determinado tipo de literatura. Moitas veces cando escribo ficción, pois me atopo a min mesma intentando distanciarme desa escritora un pouco máis da inmediatez xornalística que eu non tiña. Claro, para as persoas que estudaste xornalismo isto é como o pan noso de cada día, pero para min, que eu procedo de un ámbito totalmente diferente, pois non o é, non? E entonces me atopo manexando as técnicas literarias, que ao final é o meu oficio de escritora. Retroalimentanse, entón, ambas facetas. Ademais, ainda que ti non o digas, hai moita literatura nas túas columnas, fale do que fales tan só no manexo da linguaxe e nas expresións que ela utiliza. Eu pediría un aplauso para Inma López Silva, casi foi un luxo escoitala. Gracias. E me gustaría que vostedes tamén preguntaran, opinaran, conversaran con Inma, que xeráramos este feedback tan maravilloso que conseguimos desde onte. Quen queira preguntar algo, levanta a man e un micro a súa disposición. Temos unha pausa para o café prevista, pero ata que haxa algunha pregunta non nos imos ir. Gracias. Vale, pues vamos a romperla entonces para... moitísimas gracias, Inma. Eu gustoume moito a referencia que Susana che facía ao respecto do idioma, porque si a loita feminista é unha loita de poder, unha loita política, como decía Fernanda, é unha loita de poder, xa mulleres opinando en ámbitos de idioma que tamén é unha loita de poder, que tamén son territorios moi difíciles a veces de traspasar e hai moito traballo para podelo visibilizar, para que o idioma tamén teña o seu espazo, pois é doblemente difícil, non? Entonces eu quixera saber si ti no teu contexto e no ámbito que tes ao teu redor si que observas que o mellor, se non houbera tanta presión que eu presumo que hai, non o sei, eu non estou nas redaccións nin estou nese mundo, habería o mellor máis xente que se animara a facer opinión en galego e, bueno, pois como teñen máis espacio na posibilidade de facelo en español, pois o fan habitualmente máis en español. Si tú tes conocemento de si ao redor túa hai algúns casos que poderías fluir de outra maneira si ese poder fora diferente, non tan evidente. Sabes que pasa? Que eu tampouco estou na redacción. Eu teño unha posición que é tremendamente cómoda, digamos, que eu son unha colaboradora externa a Voz de Galicia, só vou a Voz de Galicia para as cousas boas, vou ás entregas de premios, vou a comer co director do xornal de vez en cando, pois por vernos, vou a, bueno, pois cando hai algunha cousa divertida, e mando as miñas columnas semanais puntualmente ao xefe de opinión, e xa está.
Entón, eu non estou no día a día das dificultades, teño un espazo moi marcado, sei o que teño que facer, como teño que facer. Non tiven que loitar, isto teño que dicilo, non tiven que loitar por ter unha columna en galego, porque nunca se cuestionou que eu escribiría en galego, tampouco nunca se me ofreceu escribir en castelán, e ademais nunca fun censurada por escribir en galego. Todos os que escribimos, onte decía Rosa moi ben, todos sabemos que os nosos medios teñen unha línea ideolóxica moitas veces, que teñen unha serie de intereses, evidentemente, e como todos debemos ser lectores e lectoras dos medios nos que escribimos, pois sabemos como escribir tendo todo iso en conta. E, polo tanto, eu non teño esa percepción. Claro que é certo que eu sei que probablemente sexa difícil que haxa moita máis xente escribindo en galego na Voz de Galicia. É dicir, a Voz de Galicia non é un xornal, nin pretende ser un xornal escrito en galego. Ten unhas partes en galego que eu entendo que ademais está moi ben que as teña, no sentido de que denota que son coñecedores e coñecedoras, ou mellor dito coñecedores, as persoas que dirixen o xornal, de que están nun contexto no que o 90% dos seus lectores son galegofalantes. Pero tamén é verdade que eu isto sempre o plantexo desde outro punto de vista, porque adoitamos vincular as decisións alrededor da lingua, incluso alrededor do feito de sermos mulleres e da loita feminista nos ámbitos de poder, pero teño que dicir que as columnas en galego son as menos lidas do xornal. É dicir, eu creo que nós todas temos unha responsabilidade, que é unha responsabilidade de visibilización e de amosar a necesidade de visibilización da nosa lingua ou das mulleres que escriben. Xa non vou dicir en que lingua. Se resulta que o artigo de Xosé Luís Barreiro ten, non sei que media de clics, pero non sei, igual sextuplica os meus. E a causa fundamental, e ele o sabe, é que escribe en castelán e non en galego, pois a responsabilidade non é nin de Xosé Luís Barreiro, nin miña, nin do xornal. É das persoas que deciden non ler en galego. Eso é complexo, porque efectivamente nós temos moitas maneiras, e a administración ten moitas maneiras, ti sabe o mellor que a min, de animar a que a xente escriba en galego, que a xente lea en galego, pero contra ese outro traballo, e un traballo de fondo, a situación nun país que ten dúas linguas, no que unha está claramente por debaixo da outra, e na que enriba non se fai gran cousa por mellorar esa situación, ás veces incluso se fai bastante por empeorala, eu creo que non é responsabilidade dos medios só, tampouco. E claro, nos ao final nos acabamos autorresponsabilizando dese feito de... É como se dicía onte, non? Quen era que decía, eu non sei se represento, creo que era Marta, que decía, ao final parece que represento as mulleres que opinan, non? E ela se representaba a si mesma, pois pola misma. Eu non teño tan claro que eu represente na Voz de Galicia a literatura galega. En cambio, Carlos Casares sí que o tiña bastante claro, non sei, o mellor vai co perfil de cada quen. Eu non renunciarei nunca a escribir en galego na Voz de Galicia, a non ser que a Voz de Galicia me obrigue a dicir que xa non escriba máis. Porque entendo que eso é o que debo facer. Pero de aí a decir que a Voz de Galicia deba ter a máis xente escribindo en galego, a mí me encantaría, oxalá toda a opinión fose en galego. Pero iso que usa do periódico, porque o periódico coñece como a ninguén, non só aos seus lectores e lectoras, senón a quen compra os periódicos. E eu creo que eso non deberíamos esquecelo. Hola, Ima. Eu voto en falta moitísimas veces, mellor escapúseme esa columna, non esa crítica, pero o análisis do machismo nas pensións dos nosos maiores. Moitas veces falamos de conciliación familiar actualmente, na renuncia durante un tempo que vai repercutir nas cotizacións futuras das mulleres que quedan ao cuidado dos seus fillos, pero nunca escoitei falar das mulleres que son as nosas nais que traballaban e simultaneaban ese traballo en pequenos negocios de tipo familiar xunto cos seus homes, a propiedade era dos dous, nunha época, anos 70, onde se lles daba a posibilidade de que cotizase a Seguridade Social só un dos membros. Obviamente, o facían os pais, os homes. Hoxe en día,
esas mulleres que traballaron e que foron as que nos abriron as portas teñen como unha media de 500 euros menos de salario de pensionistas que as mulleres viudas. Nada máis. Gracias. Pois, grazas pola idea. Sí, hai moitísimos temas. Ao final, unha ten o espazo limitado e o intento do diálogo, isto pasa en todo o xornalismo, o intento de diálogo coa actualidade ás veces te leva pois, a tomar decisión sobre o tema co que escribes, o que te apetece escribir, ou incluso a capacidade que sentes, non, para escribir determinados temas que pode estar limitada. E, por suposto, ese tema... tes toda a razón, unha realidade así, e igual che tomo a palabra e o escribo en algún momento. Grazas pola idea. Hola, buen día. Yo quería referirme a algo que antes... ¿Me escuchas? É que non sei onde estás. Aquí, Non te vemos. Vale. Mira, quería referirme a algo que en tu intervención comentaste en la situación en la que te pones a escribir y que necesitas un poco trasladar emocionalmente, ¿no? Y a las emociones quería yo referirme. Y hago una reflexión en voz alta dirigida a todas las mujeres, no solo a ti. Si nos está ayudando en las cuestiones de género permitir de una manera estructural que se nos atribuya la sensibilidad y la capacidad de comprensión como un valor femenino. Porque no le decimos al otro cuando nos lo da, porque no se lo devolvemos en términos de ¿por qué tú no? Creo que no es, o me parece a mí, vamos, que es un tema que está en relación directa con la identidad y en todo caso la sensibilidad y la capacidad para ponerse en el lugar del otro y comprender, digo yo que es humana, ¿no? Las limitaciones son otras. Esto me recuerda que no hace mucho en la radio escuché cómo se expresaba un político, era noticiable a nivel local, ¿no? Un político varón frente a opinar sobre la elección de una mujer para un cargo político, en absoluto, en su construcción de opinión radiada, se refirió ni a capacidad, ni a potencialidades, ni a características de gestión, etcétera, etcétera. Solo se refirió a su sensibilidad, por ejemplo, ¿no? Y yo creo que no sé, que nos está generando un techo, ¿no? Es decir, ¿por qué tenemos que ser capaces de sentir las mujeres? Y si se cuenta con ello, pues muchas veces se utiliza como chantaje. Bueno, tú que comprendes, tú que tienes esa capacidad para comprender, pues podrás perdonar, podrás minimizar cualquier cosa, ¿no? En las relaciones e en los trabajos. Nada máis, quería hablar. Bueno, eu cando falaba de emocións falaba noutro sentido. De feito, todo o mundo sabe que eu teño un punto bastante borde. Sí, que Recoñeceste como toxo. Sí, recoñézome como toxo, efectivamente. E ademais como son así de revirada e nunca calo, e teño moi mal xenio, teño todas estas cousas que non se admiten nas mulleres, non? Que, bueno, que miña nai é un pouco particular e non me educou para non ser así, pero normalmente nos educan para non ter xenio, para non parecer histéricas, para todas estas cousas, non? Das que sempre nos acusaron. E cando falo de emocións, falo da capacidade que ten a escritura para mover, para conmover ao outro. E conmover pode ser se pode facer desde falar do amor ata dando os datos do paro. E iso é o que eu intento facer. De feito, a xente calquera que me lea pode ver que en min hai unha fuxida considerable sempre en todos os momentos, tanto nas columnas de opinión como nas novelas, de todo o que se considera sensible ou, de feito, eu adxectivo pouco e de forma un pouco así, sempre un pouco a machado, precisamente por iso, porque como se nos atribúe ás mulleres, non? Esta cousa sensibleira, non? Pois eu, como Rosalía de Castro, fuxo diso, non? E entón estou totalmente de acordo contigo. Creo que sentimos todos, tanto os homes como as mulleres,
pero conmover, a capacidade de conmover, é dicir, mover paixóns e mover sentimentos no outro e mover a súa cabeza a que pense algo que non estaba pensando, pois esa capacidade sí que non a ten todo o mundo. E creo que o feito de que che dean un espazo na prensa, pois ao mellor significa precisamente que alguén viu en ti esa capacidade. E iso é o que eu intento facer. Non sempre o logro, pero ás veces sí. Temos tempo para unha máis porque tiña levantada por aquí a man María, non? Hola, de novo. Volvendo ao tema do idioma que antes salía a relucir. Eu si traballo nun xornal e si levo moitos anos traballando nun xornal e eu son galego falante. E a veces bótaselle a culpa aos xornais e falamos de que hai presión para non escribir en galego, de tal. Evidentemente eu non traballo nun xornal que sexa en galego, pero podría escribir moitas máis veces en galego dos que o fago e non lle podo botar a culpa ao xornal, teño que botar a min mesma. Eu son galego falante, educo as miñas fillas en galego, para que logo non falen ninguna palabra de galego, por certo, pero educoas en galego e non son capaz de escribir en galego, o sea, se podo non escribo en galego. E antes reivindicábamos o dereito a ser tontas e eu reivindico o dereito a non ser infalible del todo. O sea, non escribo en galego a maioría das veces porque non me sinto cómoda e non sei exactamente por que non me sinto cómoda, seguramente sexa unha cuestión de pouca práctica, pero tampouco me sinto cómoda porque ás veces que falo, que escribo en galego, perdón, si xa habitualmente os textos, a parte dos me gustas teñen moitos haters ou como se diga e moitas opinións en contra, cando escribes en galego e metes a pata en calquera cuestión, as críticas son moitísimo máis implacables, son unha cousa fora de serie. Entón, a min eso xenérame medo, como a todo o mundo, recoñezo. E a min cóstame moitísimo escribir en galego, xa o digo así. Hoxe mismamente falei en público e tampouco me atrevín a facelo. E son galego falante, a miña lingua materna é o galego, sempre falo galego, creo que en todos os ámbitos, educo as miñas fillas en galego, insisto niso, e xa vedes, non lle podo botar a culpa nin ao meu medio, nin a outra cousa, teño que botar simplemente a min mesma. Bueno, tienes un claro exemplo da brecha diglósica, non? Bueno, que son cuestións de carácter social perfectamente estudiadas, pero que teñen unha repercusión, digamos, nas nosas prácticas individuais, incluso emocionais, que, bueno, que normalmente non atopamos ben a explicación no nivel individual, pero teñen evidentemente unha explicación no nivel social, claramente, incluso económico. Eu animaría a que escribises máis en galego, eso va a empezar. E ademais, terás máis haters, pero tes unha parroquia de admiradores cando escribes en galego que anima tanto, de verdade, porque escribir nunha lingua menor e falar habitualmente nunha lingua menor pois te condena a moita soidade e te condena ademais a confrontarte co concepto de éxito e de prestixio que ten a gran maioría. A pregunta de, ai, mujer, e por que non escribes as novelas en castellano? E, bueno, mira, que se escribo en galego, pois me salen así. Se me saliran en castelán, non sei, a mellor non escribía, ou as escribía directamente en castelán, pero me salen como me salen. Que estou contentísima de que me traduzan? Bueno, hombre, evidentemente, hasta me traduzo eu, se fai falla, claro, a ninguén lle amarga un 12. Pero claro, o feito de escribir todos os días na prensa en galego tamén che dá un contacto coa xente que te agradece que visibilices a lingua e que te agradece, ademais, creo que quen diga o contrario minte. Todas as que escribimos en galego sabemos que estamos tamén exercendo a responsabilidade de visibilizar a lingua en galego. Eu cando digo que escribo en galego porque quero escribir en galego e que non me plantexo ningunha outra opción aquí, pois evidentemente sei que estou tomando unha posición de carácter político, evidentemente, igual que o feito de ser muller, ollo, cando escribo desde o feminismo e non o nego e me reivindico como feminista, por suposto que estou tomando unha posición de carácter político e quero que así sexa, non? Claro, outra cousa é, se mañán me chama o Vogue para escribir en castelán, e o Vogue me dá a opción de escribir no meu ton feminista no Vogue, vou non facer en castelán, evidentemente, porque aí non estarei metendo a pica en Flandes, non ten sentido meter a pica en Flandes aí de escribir en galego, aí o que ten sentido é meter a pica en Flandes do meu feminismo.
E eu creo que todas as escritoras, todas as intelectuais, se me apuras, por iso falo sempre do compromiso da persoa intelectual con capacidade de ter voz pública e de actuar na esfera pública, pois creo que é unha responsabilidade a que eu personalmente non quero renunciar, e sei que hai moitas compañeiras miñas que si renuncian a ela, que é saber a capacidade que temos e empregar eso para os nosos compromisos ideolóxicos ou para a nosa capacidade de actuar, porque eu non me perdonaría pasar por esta vida sen intentar cambiar o que considero que estea mal, así de claro. Agora seguimos facer esa pausa para o café, retomamos a partir da 1, estará con nos Lucía Taboada. Moitas grazas a todos.